Os mariscadores da ría de Muros e Noia comezan dende hoxe a campaña de libre marisqueo. Logo dun día de boa colleita, piden axuda á Consellería do Mar. A borrasca Kirk sementou un clima de incertidume sobre o que correría co marisqueo na ría de Muros e Noia. Cos resultados favorables do Intecmar, os mariscadores da zona puideron comezar hoxe a campaña con total normalidade. Os primeiros en facelo foron os de a pé, onde a colleita de xapónica e babosa foi segundo o esperado. Os 3 kilos do cupo foron doados de recoller para os traballadores, que mesmo melloraron as expectativas que tiñan para a xornada. De xapónica e de berberecho, ben, dentro do que cabe, xa dixamos que era berberecho terceira e cuarta, creceu bastante ben, parece que hai algo máis de terceira, de berberecho, de xapónica, a verdade xa dita, ben, porque collemos os 3 kilos bastante rápido, en unha hora só collemos de xapónica, os da flote tiñanos 2 horas, e bueno, ben, ahora, babosa e fina non hai moi pouquiña, é máis é pequena, non se ve, sobre todo co rastro de berberecho, non? Cando se mete o rastro da meixa, verás un pouquiño máis a babosa e a fina, agora non se ve, por así dicilo. Vexo un pouquiño mellor as expectativas do que eran, non? Porque a flote tampouco efectou a mortandade esta última riada, está todo viviño, e a pé sí que efectou, pero a flote non, e bueno, a ver se aguantamos hasta xaneiro, e depois miramos o estado dos bancos marisqueiros, e se están ben e vai crecendo, pois seguiremos. Se non hai talla comercial, pois optaremos por outra decisión. Os mariscadores afirman que, malia ter recollida a cantidade estipulada sen problemas, a calidade dos exemplares podería ser mellorable. O tamaño é o factor que máis lamentaron os traballadores. Cóllese, pero é pequeno. É pequeniño, bueno, a ver o que dura. Ele é moi pequeno e ben poucas cantidades. Fai falta tempo, é só hai japónica e berberecho. A meixa fina, casi nada, e a babosa pouca e pequena. E a verdade é que non hai moito, tamén o cupo é baixo, entón, pois, colléronse ben, pero porque o cupo é moi baixiño. Agora, dende a confraría, pedirán axuda á Consellería do Mar para tratar de mellorar a situación. Afirmando que as leis están feitas para protexer as grandes empresas, aseguran que o conselleiro debería defender aos mariscadores e mariñeiros das rías galegas. Nós, se ven o conselleiro, vamos pedir ou exigir que haxa un protocolo, porque estamos vendidos, porque temos agora cría, berberecho xa que está crecendo moi ben, terceira, cuarta e xapónica bastante, se non vai todo o desastre outra vez. Por iso eu penso que somos 1500 familias que dependemos do recurso que hai, e ver se nós sentímonos un pouquiño abandonados, non? Se miran un pouco por o sector primario. Sí, pero bueno, temos que insistir, porque, a ver, a lei está feita ao dedillo para as multinacionais, e quen ten que mirar por nós é o Conselleiro do Mar, para algo é o patrón de todas as rías, vamos dicir, que o Conselleiro do Mar é o que ten que mirar polos mariñeiros. Sobre os controis de sanidade nesta primeira xornada, Santiago Cruz amosouse partidario a leválos a cabo. En palabras do patrón maior, quen non ten nada que ocultar non ten medo. É o habitual, o empezo da campaña é o habitual. Está ben que se faja, non? Porque somos moitos, e onde somos moito hai de todo. O que ben non ten nada que temer, é como se vas por unha carretera e che para tráfico, se vas ben, pois non tedes nada que temer. Agora, sabemos todos que somos moitos e hai de todo, por iso está ben os guardacostas, que nos axuden, polo menos no principio da campaña.